vai Villa pola banda. Veña, chaval, veña. Fora de banda, joder. Canto queda aí, canto queda? Vamos para entrar no descuento, Moncho. Buxán, canto jadiu? 3 minutos. 3 minutos, veña que ainda hai tempo. Non hai tempo, pero... necesitamos 2 goles, Moncho, que perdemos 1-0. Pero que 2 goles de que, home, se aló empatamos a 2, campo contrario, os goles valen doble. Que pasa, non entendes? Se le quedamos a 2. E aquí perdemos 1-0. Se os goles valen doble. A 6, daquela se metemos a... Ai que non marcamos, que nos pasa como o ano pasado. Me cago en diola. Veña que necesitamos un gol. Canto queda aí? Canto queda? 1 minuto, Moncho, fai falta un milagro. Veña que hai tempo, un milagro, eso, un milagro. Eso que nos fai falta. Ai, Santiagiño Apóstol. Veña que si marcamos un gol, prométoche que fago o camiño de Santiago. Veña, que se marcamos un gol. Córner, Moncho, a última, córner. Que suba o porteiro. Onde sube o porteiro? Se non tuéramos no Leires. Eu este deporte cada vez lo entiendo menos, chico. Eso, que suba o porteiro. Aí vai. Rechace. ¡Gol! Foi un milagro, Moncho, vas ter que facer o camiño. A ver, era un decir. Tampouco hai que tomarse todo aí ao pé da letra. Esas cousas hai que cumplirlas, Monchiño. Eso son tonterías, mas eu non son católico. Como non cumples a tua promesa, a chegar a maldición. Eso son chorradas. Dios, cerveza está quente. Xa empeza a maldición. Cerveza quente, que noxo, Dios mío. Este cabixo e as súas tonterías. Que maldición de que? Maldicións a min, a estas alturas da vida. E ter coidadito, Moncho, que eu teño un familiar que prometeu facer o camiño, non o fixo e agora xa non fai, E logo, que lle pasou? Pasoulle algo malo? Morreu? Non, mo, foi vivir a Torremolinos e agora quedalle moi a de hermana. Teas tonto de todo. Ves, Moncho. Dijoche eu que este tío tenga mala sombra, que se ande con cuidadito. Ten que ter cuidadito, Moncho, que esto empeza con cousas pequenas e acabanche pasando grandes desgracias. Eso son tonterías. Eu ben sei onde quitar a maldición. Titas cantos. Que queres ir a unha meja? Si, a unha meija. Tes cantos, home. Teño. Joder, Moncho, fai falta ser mala persona. Traerme aquí ao Leires pensando que viñamos a unha meja. Vamos a ver, cabixo, vamos a ver. Mira pa esa daí. Inda non vas decir que non é medio meija. Mira pa ela. Dios, si que é medio meja. Eso, que inda non lle mirache pa cara. Dios, é meija inteira. O mal de ollo quito ahora mesmo. Xa cho digo eu, A ver, cabixo, onde están os cartos eses? Toma, Monchiño, pero... déixame seco, Home, parece mentira, cabixo. Isto é unha emergencia. Veña. Que é unha emergencia, é para que estamos amigos. Por momentos jodidos. Veña, marchamos. Que pasou, Moncho? Non pasou nada. Veña que é moita hora. A ver, o que che pasou? Que non pasou nada, cojones. Estou dicindo que marchamos e marchamos. Que me cae a cerveza pasa. Que non haya papel, bueno. Ahora, que non se me poña o huella duro, vou a Santiago, así se arrastro. Oiche, cabixo. Cantos kilómetros hai a Santiago? A ver... 45, Moncho. Vouche dicir unha cousa. Vou facer o camiño. Daquela ti estás acojonado ca maldición. Que va, hombre, que tonterías dis. Se eu xa desde pequeniño tiña moitísima ilusión en ir, hombre. Tamén che digo unha cousa. Polo camiño corto. Que
que lo bueno, si breve, 2 veces bueno.